que temos dúas partes. Empezamos o ano pasado, primeiro con un anticipo que foi facendo unha ruta polos bares para potenciar un pouco, que pasa que o ano pasado saleu nos tarde xa, cando se nos ocorreu a idea, fixémoslo a todo o pasado, foi despois das xornadas de Carsetas. Entón, este ano querémoslo a poñer a funcionar antes. O motivo da roda de prensa que vamos a celebrar neste momento é para dar a coñecer a celebración do cuarto certamen de música folk Lume da Lareira, que se vai a celebrar o vindeiro 27 de novembro ás 7 da tarde no Teatro Principal. Esperemos que sea unha obra importante, que sea unha obra de todos e para todos. Queremos dar unha participación pública a todos os veciños da Estrada. Estamos traballando e diseñando un pouco o plan de información, a proposta que llevamos a presentar sobre a que nos gustaría que todo o mundo pudese traballar sobre ela. Esa actuación, junto con outra actuación que tenemos de la limpieza de todos los contenedores en el casco urbano, que es necesaria de urgencia esa actuación, porque el aspecto, desde luego, es bastante lamentable y hace mucho tiempo que no se hace una limpieza a fondo. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañán danse desayunos. Todos os días unha ampla carta: calamares, polvo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións e todo tipo de eventos. E ademais agora dispoñemos de salón privado para comidas familiares ou reunións de empresa. Agora, por comer ou cear no Asador Parrillada Río Liñares, recibe puntos para comer gratis. Asador Parrillada Río Liñares. Este ano, pois, como podedes ver, estamos nas novenas xornadas, ou sea que isto quere decir que xa levamos 9 anos facendo setas. Facendo setas non, as setas estaban feitas, nós intentando mirar a ver como se comen, como se collen, como se recolectan e como, en definitiva, como se cuida o monte. Quero vos decir que temos dúas partes. Empezamos o ano pasado, primeiro con un anticipo que foi facendo unha ruta polos bares para potenciar un pouco, que pasa que o ano pasado saleu nos tarde xa, cando se nos ocorreu a idea, fixémoslo a todo o pasado, foi despois das xornadas de Carsetas. Entón, este ano querémoslo a poñer a funcionar antes. Despois explico-vos como vai a ser eso e paso de contado xa a explicarvos como van ser as xornadas micolóxicas deste ano. Son similares, hai uns pequenos cambios, pero son similares a destes anos pasados. As xornadas van a ser desde o día 7 hasta o día 13 de novembro. Están estruturadas como vimos facendo estes anos de atrás, en cursos. Damos parte didáctica, despois temos unha salida ao monte que será o sábado e unha xornada gastronómica que será o domingo, como acostumbramos a facer. Os cursos, como ben dixen, serán do lunes ao viernes. Empezarán ás 8 e terminarán ás 22:30, ás 10:30. Isto normalmente prolóngase, dígovolo a aqueles que vades a vir por primeira vez, porque a xente anímase tanto que o curso realmente sabe a pouco. Vamos a ter un curso de iniciación e un curso de perfeccionamiento de nivel avanzado, o cal aqueles que necesiten ou queiran vir teñen que se anotar antes do venres día 4 de novembro no teléfono que a vedes ver por aí nos carteles, e se non dígovolo agora, que é o 616 534 077. Bien, o xoves, día 10, dentro desa semana, temos un apartado que é hoxe cociñamos. E cociñamos porque, bueno, as setas hai que las apañar, hai que saberlas identificar, pero tamén hai que saberlas preparar, senón de pouco vale toda a historia. Entonces, pois facemos unha pequena degustación cas setas ese día, que non la vai a facer unha compañeira que xa é habitual tamén entre nós, que é Susana Cancela, da Casa da Botica. Bien, o sábado 12 de novembro, como de costumbre, saímos ao monte ás 9 da mañán, desde ali do local social, para facer unha ruta de sendeirismo micolóxico, que nos levará polos montes todo o Gorazo hasta a Noitiña.
Para isto non vamos a baixar a casa, desde que salgamos a mañán levaremos un bocata para comer no monte e, bueno, continuar todo o día. Despois desta historia, cando cheguemos a casa, o sea, o local social, vamos a empezar a preparar a exposición de setas para o día seguinte. Normalmente facemos unha carpa que temos instalada ali, o que vamos a instalar, e tamén se dará ás 8:30, máis menos, que é o ano 2011, é o ano internacional dos montes, como sabedes. Este ano vamos a ter unha conferencia un tanto peculiar. Non ten moito que ver, pero si está relacionada. Son orquídeas de Galicia. Vai a versar sobre ese tema. Está bastante interrelacionada unha cousa con outra. Bueno, esta sería todo o que é a parte temática do que é o curso. Teño que vos decir unha cousa, que aquí é onde varía un pouco con respecto aos anos pasados. O ano pasado, por exemplo, solamente cobrábamos unha inscripción mínima para os asistentes, que bueno, era nada, unha miseria. Como sabedes, as cousas suben, bueno, cada paso costa costear un pouco máis as historias estas, bueno, como din que hai que apretar o cinto, nós facemos o que podemos, pero é que non damos pa máis. A parte, hai outra cousa que a cantidad de xente que veñen aos cursillos é moi grande. Entonces, a veces costábanos traballo acomodala. Non é para excluir a nadie. Tamén había xente, teño que decirlo, que viña se cadra o primeiro día, éramos tropecientos mil en la madre, e viña o primeiro día, o segundo día se non aparecía. Entonces, queremos facer un pouco a modo de criba. Entonces, teño que decir que o custe do curso completo, o sea, de luns a venres, sería, o sea, de luns a venres, contando que a salida do sábado, sería de 15 euros. E o curso, e máis o xantar, que despois falo do xantar, costaría 25 euros. E o xantar só, aquelas persoas que solamente nos queran acompañar o domingo, vai a costar 20 euros. Para anotarse tamén no mesmo teléfono que dixen antes. Bien, e continúo, despois chegaríamos á parte lúdico-festiva, que, como suele pasar en Galicia, non hai festa que se tercie que non teña a súa papatoria pegada. Entonces, o domingo 13, dende as 11 da mañán, máis ou menos, e durante todo o día habrá unha exposición micolóxica, e máis, a partir do mediodía, habrá un obradoiro de xogos tradicionales. A 1:30, máis ou menos, temos previsto facer o xantar micolóxico, que constará de empanada de cogumelos, xabarín con guarnición de cogumelos, postre, viño ou auga, café e máis as respectivas gotas. Este precio de xantar, a aquelas persoas que non nos acompañen no curso, que solamente estén interesadas no xantar, pois eso, como dixen, sería de 20 euros. Despois, puñamos tamén en marcha, porque claro, anos anteriores acababa a cousa aquí, quedaba así unha cousa como a roupa sin acabar de secar. Estaba a clareo, pero non se daba acabado de secar. Entón, a partir das 5 da tarde, máis menos, cando empeza a terceira, foliada, tapa e o micelio. Unha vez xa rematado de xantar e para acabar de facer a digestión, os rapaces estarán entretenidos xogando aos xogos tradicionales e nós intentaremos, puñome no caso, intentar baixar un pouco esta criatura, facendo un pouco de exercicio bailando, porque a xente que traemos é a propia para facer festa e máis polgorio. Que ven a xuntancia dos regatos, as pandereteiras de Lilaila, os que hai, un grupo de gaiteiros, pandereteiras de Loimil e os gaiteiros da Pereiriña, que son aquí dunha aldea veciña de onde era? De Martixe. Bueno, e con isto, pois, damos por finalizado as novenas xornadas micolóxicas. Buscamos un cartel, como podedes ver, un tanto curioso, feito a man, ainda que parece que está copiado. Este ano é o ano das setas. Como sabedes, o micólogo que nos ven dar o curso, volvo a repetir, é unha persona, bueno,
xa moi bregada nestes temas, chamase Fernando da Peña, garantías máis que seguras, que, bueno, levamos 9 anos saindo ao monte, e gracias a Dios, e máis a Fernando da Peña, pois, de momento nunca tuvemos así ningún desastre, que se pode decir, ni siquiera o máis leve daño, nada que teña que relevancia. É unha persona, teño que falar un pouco del porque non podría pasar por menos, é unha persona que inculca moito o nombre ou o apellido das setas, e dixe que aínda que se poden comer todas, aínda que nada máis que sea unha vez, tens que conocelas, e non só conocelas, distinguilas, e que non pode haber ni o máis mínimo fallo. Ese máis mínimo fallo é o que te pode levar, pois, a cadra, pois, a criar setas. Gracias a, bueno, aquí teño ao meu lado aquí un compañeiro que chaman Brais, é o representante da parte da hostelera que temos ali na 525, que decidimos facer, pois, unha ruta de tapas para potenciar un pouco o que é as setas por un lado e potenciar o que é a parte da hostelería por outro. Entonces fixamos isto puñámoslo, xa digo, en marcha o ano pasado, dounos un resultado, bueno, bonito, os bares non tanto, que tiveron que poñer uns premios, pero bueno. Entonces fixamos unha cousa moi parecida ao que é a Compostela. Temos uns bares nos cales ti vas os días de semana que corresponda, que agora direi cales son, entonces vanche cuñando e máis probando, degustando as tapas correspondientes, que non, lóxicamente cada un fai unha diferente, e todos os fines de semana varían. Bueno, unha vez rematado isto, pois dannos un pequeno premio despois dun sorteo. Bueno, suele ser unha botella de viño, un viaxe a Jamaica, incluso un viaxe por aí. Entonces, os días que decidimos facer a ruta esta, empezaría o día 30 de outubro, o día 1, o 6, o 13, o 20, o 27 de novembro. Serían os fines de semana para poder degustar nos bares, que son as Nieves, Bodedós, a Botica, o Emigrante, a de Maceira, o Pozo, Zaus, a de Tachi, a de Filo, o Trécola e o Arume. Estos todos, como podedes ver, non deixo por despois un papelito destes. Como podedes ver, están na 525, desde o kilómetro 320 ao 309. Bueno, recomendo a todas aquelas personas que veñan, que o proben, porque, entre outras cousas, ali estaremos ao Riboto Manguelo para as preguntas que poidan xurxir nas setas, nas tabernas, é onde se arregan mellor os problemas, e tomando un viño, pois, faise camiño, e nada, esperemos que veñades, anímos a todos a vir hasta ali a tomar uns gorobos. Porque sabemos que os electrodomésticos, a telefonía e a informática son unha parte importante da túa vida, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. Dispoñemos de servizo técnico propio e ademais somos distribuidores oficiais de Digital Plus. Disfruta con nós do plan renove de electrodomésticos e dunha financiación á túa medida. Visítanos nas nosas tendas da Estrada. Para todo o que precises, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. O motivo da roda de prensa que vamos a celebrar neste momento é para dar a coñecer a celebración do cuarto certamen de música folk Lume da Lareira, que se vai a celebrar o vindeiro 27 de novembro a 7 da tarde no Teatro Principal. Ese día, aparte, bueno, van a actuar varios grupos folk, a maioría deles, como son o Son da Fervenza de Silleda, Vico da Balouta da Volada, Os Alegres de Pontevedra, Juan Ruibal, que aquí o teño ao meu lado, que é da Estrada, a Orquesta de Acordeones Tarataña de Vigo, Brais Maceiras
tamén outro solista de Cambre, e a coral do Centro Social da Terceira da Estrada. Para explicar un poquinho máis polo mío, Con Lume na Lareira. con Lume na Lareira. Bueno, este ano ven algún grupo novo, como é habitual que fagamos no certamen, a Asociación Lume na Lareira, María e eu á frente. Veñen os Sons da Fervenza, que é un grupo no cual colaborou María Rei nos inicios na andaina desa asociación e ese grupo, que son música tradicional e cantareiras. Ben Bico da Balouta, que xa é, bueno, xa pasou 2 anos polo menos máis polo certamen. Veñen os Alegres de Pontevedra, que é un dos grupos máis antigos de música tradicional na provincia de Pontevedra. Eses son músicos de música tradicional pura. Despois está Juan Ruibal, que son eu, que vou a tocar por primeira vez no teatro principal como solista. Se non me arrepinto ese día, claro, depende, xa hai moita xente. Virá a orquesta de acordeóns Tarataña de Vigo, dirixida por Manolo Olegario. Incluso o mellor Manolo, pois, se o tempo nos dispón e todo vai ben, tocará unha peza en solitario. Estará Brais Maceiras tamén como solista, que, para que quen non sabe quen este home, é o acordeonista do grupo de Susana Seivane de Cambre. E despois vamos a facer unha fusión Lume na Lareira e o grupo da terceira idade daqui da Estrada, dirixido por Gonzalo, e faremos unha fusión onde cantaremos 2 pezas, nós tocaremos e o grupo e a coral cantará 2 pezas tradicionais e despois tocaremos outras 2 como grupo xa en sí. E nada, non moito máis. Será o 27 de novembro, como xa dixo Juan, ás 7 da tarde. As entradas costarán 5 euros e os menores de 10 anos non pagan. Hai uns colaboradores que son moi importantes neste caso, porque son colaboradores económicamente, sobre todo, que é Excavacións Vilariño de Lalín, que xa nos axudou o ano pasado. Está Motor Rei Vilariño, que hai que decirlo, é o pai de María Rei, e tamén colabora pois todo o que pode económicamente e en todo o que faga falta. Está o Mesón a Vila, que tamén colabora. Artesanía Ferradáns de Berres tamén colabora. Industrias José Ruibal Bernardes, que é meu pai, tamén colabora. Representación Ruibal, que son meu, e Xanadú de Silleda, que tamén colabora. E non podemos deixar atrás en ningún momento, porque está facendo e este ano moito máis que os anos anteriores un esforzo económico e de todos os índoles, o Concello e o Departamento de Cultura en concreto. Bueno, aparte destes actos, vamos a facer a presentación e vou a intentar ese día tocar unhas notas cunha requinta igual a esta, ou esta mesma incluso. Esta requinta ten 100 anos e ten o puño real. Foi este obradoiro, que é o de García de Riobó, foi premiado no 1850 pola reina Isabel e, por lo tanto, pode levar este puño real aquí. O motivo de presentarvos esta requinta, bueno, é un pouco pola miña descendencia. Meu abuelo fabricaba estas requintas. Existe ainda hoxe, a día de hoxe, unha feita na Estrada, por motivos da familia que ten no común a reliquia, non nos la deixaron. Entonces esta é exactamente igual e da mesma época. E decir tamén que meu abuelo nesa época tiña un grupo que era un trío, que meu abuelo tocaba o tambor, facía requintas e tocaba o tambor. Un tal Antonio Festas tocaba o acordeón, Martís de Berres tocaba a requinta. As requintas estas feitas por meu abuelo Gerardo Ruibal eran feitas en buxo, anilladas en plata normalmente, e a chave que a feita a man ya poñía Martís Manuel Bernarde de Berres. A requinta que está feita por Gerardo Ruibal, como dixen antes, es que existe e está na Estrada a bo recaudo e como unha reliquia.
tocaba Pepe do Cura de Berres, que pertenecía ao grupo Airiños da Ulla, donde meu pai posteriormente foi componente dese grupo Airiños da Ulla e tocou o bombo entre os anos 1952 e 1955. Meu abuelo facía estas requintas entre os anos 1925 e o 1938 que falleceu con 27 anos, creo que tiña máis ou menos. Vale. Pastelería Mimela, pasteleiros na estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza. Bueno, en relación á Plaza de Bastos, como xa trasladamos estes días, para nós é unha obra importante na que temos centrado bastantes esforzos e bastante dedicación. Eu creo que vai ser unha obra fundamental e importante para todos, e por eso, como queremos que sea unha obra importante e que sea unha obra de todos e para todos, queremos dar unha participación pública a todos os veciños da estrada. Estamos traballando e diseñando un pouco o plan de información, a proposta que llevamos a presentar sobre a que nos gustaría que todo o mundo pudese traballar sobre ela, e a partir de aí queremos que sea un proceso completamente aberto, participativo, e que todo o mundo se sinta implicado e representado por esa obra, non? Por eso unha parte importante dos nosos esforzos nestes próximos meses serán abrir a todo o mundo ese proceso de participación pública, incluso facer mesas redondas, charlas, coloquios, abrir algún foro de debate e sobre todo que tamén que participen no que é a imaxe estética, na estética exterior, na estética interior e nas funcionalidades que vai a ter esa Plaza de Abastos, non? Nas distintas funcións que pode aportar á sociedade. Por eso creo que vamos a facer un esforzo importante aí e me gustaría e lle pediría a todos os veciños que tuveran esa inquietud e pois que nos fagan chegar as súas propostas, que desde logo serán estudiadas con moita ilusión por parte deste goberno e aquelas que sexan factibles pois incorporadas ao proxecto, non? Para que sexa o proxecto de todos e o proxecto para todos. Ofrecémosche un universo de posibilidades. Pero só un punto de encontro. A Estrada, Centro Comercial Aberto. Y lo de la Mesa Local de Comercio se llevó porque uno de los proyectos que tenemos también para comenzar en los próximos días es la instalación de los contenedores subterráneos. Entonces tenemos el expediente prácticamente finalizado, pero una de las condiciones que nos ponía la orden de la Consellería, que subvenciona una parte importante de esa obra, la condición que nos ponía era que se diera cuenta a la Mesa Local de Comercio, ¿no? Todas las actuaciones que sean para mejorar espacios comerciales y espacios urbanos tienen que pasar y darse cuenta en esa mesa local. Ayer se le dio cuenta a los componentes de la Mesa Local de Comercio y a partir de ahí pues posiblemente en los próximos días podamos ya proceder a la licitación y ejecutar una obra que tiene que estar finalizada antes del 1 de diciembre. Tenemos la prórroga concedida y el 1 de diciembre es el límite máximo para ejecutar la obra, para tenerla finalizada. Entonces estamos apurando los trámites para poder ejecutarla en el plazo de tiempo más corto posible. Yo creo que es eso, esa actuación, junto con otra actuación que tenemos de la limpieza de todos los contenedores en el casco urbano, que es necesaria de urgencia esa actuación, porque el aspecto desde luego es bastante lamentable y hace mucho tiempo que no se hace una limpieza a fondo. Pues pretendemos hacer una actuación para mejorar el aspecto estético de las calles con estos contenedores subterráneos que serían en los cruces de Justo Martínez y de Castelao. Ya eliminaremos
considerablemente los elementos de los contenedores que están en una zona básicamente comercial, ¿no? Y se le va a dar yo creo que estéticamente van a mejorar considerablemente. El resto de los contenedores vamos a hacer una profunda limpieza y vamos a contratar también una empresa para que nos haga ese mantenimiento que yo creo que es muy necesario. Pues posiblemente la semana que viene tengamos ya el equipo haciendo la limpieza. Unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Por eso en Ramos e Mariño queremos ofrecerche a posibilidade de que poidas disfrutar agora e pagar a túa comodidade. En Ramos e Mariño temos as mellores marcas, os mellores prezos e ademais servizo técnico propio. Ramos e Mariño, Milar na Estrada. Mañana a las 8:30 tendremos la reunión con la mayoría, prácticamente la totalidad, excepto en dos casos concretos, con los nuevos alcaldes de barrio. Entonces la tendremos a las 8:30 y pretendemos tener un primer contacto con todos para explicarle un poco qué es lo que le vamos a trasladar desde el gobierno municipal como representantes que son del alcalde en cada una de las parroquias. Esperamos que el trabajo sea intenso e interesante para todos los vecinos, que aporten sus ideas. Además se le va a pedir también colaboración directa en el programa de ahorro energético que estamos haciendo en las parroquias. Entonces una de las primeras actuaciones que le vamos a pedir es que ellos también nos den su opinión sobre ese ahorro que se está programando en cada una de las 51 parroquias del Concello de La Estrada y darle participación directa. Hay un cambio generacional importante, hay bastantes jóvenes que dan el paso y... Jóvenes, quiero decir, de nuestra edad, más jóvenes, de la edad de Córdoba. No, jóvenes, gente joven que da el paso y que quiere participar en las decisiones de la parroquia, y creo que además eso tiene un mérito especial, ¿no? La gente joven, normalmente parece que el alcalde de barrio siempre estaba pues un poco orientado a gente ya con una edad determinada. En este caso hay bastante gente joven que da el paso al frente y que quiere echar una mano en la parroquia y que quiere colaborar y participar. ITNOR, Tecnoloxías da Información do Noroeste. Dende o Concello da Estrada, ITNOR ofrece un servizo de calidade ofrecendo servizos de hosting, deseño de programación web e servizos multimedia. Para outros servizos, como mantemento de hardware, consumibles informáticos ou mobiliario de oficina, ITNOR aconséllalle os servizos de Disergal. ITNOR e Disergal, profesionais das novas tecnoloxías. E no que respecta a traída de auga do Umia, pois é certo que hai unha inquietud veciñal por a situación dos manantiales, das traídas, dos pozos que están baixo mínimos, non? E esa inquietud fai que, nas últimas semanas vexamos máis preocupación veciñal e nos cheguen máis propostas para que o Concello da Estrada faga un esforzo para poder chegar ca traída de auga do Umia ás parroquias que puedan beneficiarse dela, non? Originalmente esa obra foi pensada para eso e se lle deixaron unhas acometidas a cada unha das parroquias por onde pasa a traída e por onde pasa a canalización, e eu falei xa cos técnicos municipais para que empezasen a traballar na posibilidade de estender esa rede de auga, unha rede secundaria a todas as parroquias, ver o custo que nos supondría, ver aquelas parroquias que podrían ser beneficiadas e intentar empezar a traballar xa nas consellerías en buscar os recursos necesarios para poder facela. É unha obra moi ambiciosa, así como no seu momento a traída do Umia foi ambiciosa e se fixo para unha población de 15.000 habitantes, dos cuales unha parte importante está no casco urbano, pero outra parte importante poden estar no rural, e por lo tanto esa parte do rural temos que diseñala perfectamente e despois temos que conseguir a implicación da Xunta de Galicia e da Consellería de Medio Ambiente e de Aguas de Galicia
para que nos axude a poder acometer esa inversión. É unha actuación ambiciosa, pero eu creo que debemos de loitar por ela en estes momentos. Debemos de garantir, polo menos, o acceso de todos os nosos veciños a ter unha traída de auga pública e a ter coberta esa necesidade básica de todos os veciños da Estrada. Por iso é un obxectivo que nos marcamos agora a medio plazo e que eu espero que sexamos capaces de poder resolver no plazo de tempo máis razonable posible. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañán, talse desayunos. Todos os días unha ampla carta: calamares, polvo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, troca, churrasco, solombo de boi, entrecots. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións e todo tipo de eventos. E ademais agora dispoñemos de salón privado para comidas familiares ou reunións de empresa. Agora, por comer ou cear no Asador Parrillada Río Liñares, recibe puntos para comer gratis. Asador Parrillada Río Liñares. La obra en Oca posiblemente nos llegó en el proyecto va recogido prácticamente todos los acuerdos a los que llegamos con vecinos y la propia Fundación Ducal. Como una parte del proyecto es recuperar la cota original y en su momento el proyecto recoge un movimiento de tierras, pero específicamente no hay un capítulo para recuperar cota original. Una de las aportaciones, la única aportación que nos hace la Fundación Ducal, es que se recoge en el texto del convenio que una parte del proyecto va para rebajar la cota y volverla a su estado primitivo, ¿no? Por eso nos comunicaron esta semana esa aportación. Le dimos traslado también a los vecinos de Oca de esa modificación que propone la Fundación Ducal y previsiblemente tengamos pendientes de Secretaría firmado el convenio para poder firmarlo próximamente ya con la Fundación o con el representante que la Fundación decida. La plaza está en caída hacia el Pazo y eso motiva que muchas de las filtraciones que tiene el Pazo son por esa situación del terreno. El terreno originalmente era un terreno completamente plano, ¿no? Y ahora, bueno, pues lo que se pretende es volver a aplanarlo. Donde se fue acumulando terreno fue en la zona de la capilla, digamos, ¿no? De la capilla al soportal. Entonces ahí vamos a rebajar la cota y vamos a hacer el resto de la obra, todas las aceras y las infraestructuras todas que se comprometieron a hacer. Primero tenemos que firmar el convenio. Tenemos el proyecto ya modificado y pasado a todas las partes, con el visto bueno de todas las partes, de vecinos, fundación y concello, y ahora nos falta pues conseguir que la Diputación pues continúe con la tramitación. Para nosotros es un tema muy importante y desde luego estamos trabajando para conseguirlo lo más pronto posible. La cantidad que se incrementa de obra, bueno, pues es considerable, ¿no? Tenemos que hacer una obra bastante importante con respecto a lo que teníamos presupuestado originalmente y, por supuesto, como se puede entender fácilmente, no llega la partida presupuestaria que había en su momento para poder hacer la obra. Por lo tanto, estamos también gestionando la Diputación para que asuma ese incremento de coste y pueden ser sobre aproximadamente, no tenemos cuantificado, pero sobre 70.000 euros más. Porque hay que hacer muchas mejoras, hay que hacer una acera en el límite de las viviendas que dan al frente a la plaza, hay que hacer la canalización hay que canalizar la presa, hay que hacer las canalizaciones de la preinstalación del saneamiento, la canalización del tendido eléctrico, hay que rebajar la cota y hay que asfaltar el camino que atraviesa la plaza. Bueno, hay que hacer una serie de mejoras, introducir los volardos, hacer mejoras considerables con respecto a la obra original y por lo tanto pues eso requiere de mayor inversión y está claro que la Diputación tiene predisposición para hacerla sin que el Concello tenga que aportar recursos, lo cual es fundamental.
y estamos ya, lo tenemos hablado con la Diputación, ahora hay que formalmente encajarlo para hacer el trámite y poder licitar esa parte de obra que falta. Porque sabemos que os electrodomésticos, a telefonía e a informática son unha parte importante da túa vida, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. Dispoñemos de servizo técnico propio e ademais somos distribuidores oficiais de Digital Plus. Disfruta con nós do plan renove de electrodomésticos e dunha financiación a túa medida. Visítanos nas nosas tendas da Estrada. Para todo o que precises, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. O Sindicato Labrego Galego da comarca de Tabeirós Terra de Montes vén de constatar que a empresa Airosa Vento SL está visitando a veciñanza afectada polo proxecto de parque eólico do Couto de San Sebastián para tentar que asinen os contratos de aluguer das terras no prazo dunha semana. O proxecto da Airosa Vento para o parque eólico do Couto de San Sebastián obtivo a máxima puntuación no concurso convocado pola Xunta, mas aínda está pendente de aprobación por parte da Consellería de Industria. Para o Sindicato Labrego Galego, a tentativa de Airosa Vento de que a veciñanza asine xa os contratos supón un abuso, pois aparte de non terse aprobado aínda o proxecto, este non foi sometido á exposición pública, polo que ningún veciño nin veciña coñece aínda o seu contido, nin de que xeito impactará nas terras afectadas. Debido ao descoñecemento do proxecto, o estado de tramitación e o longo proceso que aínda lle queda, non existe ningunha razón que aconselle asinar os contratos nestes momentos, de maneira que dende o Sindicato Labrego Galego de Tabeirós Terra de Montes fan un chamamento aos veciños e veciñas para que non asinen e para que se informen sobre os termos do contrato e o que implica a súa asinatura. Con esta finalidade, o Sindicato Labrego Galego, en colaboración coa Asociación de Veciños de Fraiz e coa Asociación de Propietarios de Montes de Olives, ten previsto realizar unha xuntanza informativa aberta a toda a veciñanza para que acudan a informarse e resolvan as dúbidas que lles xurdan ao respecto. Esta xuntanza celebrarase o venres 21 de outubro ás 4 da tarde no local social de Olives. Pastelería Mimela, pasteleiros na Estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza. O director da Academia Galega de Seguridade Pública, a GASP, José Carlos García Bouzas, destacou esta mañá no Parlamento o traballo desenvolvido nos últimos anos para converter a Academia nun centro académico moderno cun programa formativo adecuado ás demandas dos profesionais e dos cidadáns, últimos destinatarios deste servizo público. Nunha comparecencia parlamentaria, García Bouzas explicou que para cumprir estes obxectivos, a GASP buscou fontes de financiamento externas, conseguindo que parte das súas actividades se financien a través do Fondo Social Europeo, que nos dous últimos exercicios achegoulles preto d'1 millón de euros para a formación. Esta colaboración foi esencial para o bo desenvolvemento do centro, que entre o ano 2008 e 2009 veu reducido nun 38% o seu orzamento. En canto á formación, en primeiro lugar, o director destacou a formación da política local, que rexurdiu para adaptarse á nova situación profesional deste corpo, tendo sempre en conta que é a policía máis próxima ao cidadán e a que mellor pode desenvolver un papel preventivo. Así, en 2010, a GASP aprobou un novo plan de formación para os policías locais de novo ingreso, caracterizado fundamentalmente pola creación de materias novas: conducción policial, inglés, primeiros auxilios psicolóxicos, mecánica, etc. Un incremento dun 30% das materias prácticas e reconducindo a teoría á formación online. Ademais, García Bouzas adiantou que xa están rematando o plan de formación continua para o vindeiro ano, no que se levarán a cabo iniciativas amplamente requeridas, como un curso superior de mediación policial e cursos de intervención psicolóxica, atención ás vítimas ou actuación policial en sinistros, entre outros. O centro tamén prepara a publicación web do temario de ingresos nos corpos de Policía Local de Galicia, cuxa descarga será totalmente gratuita.
Co novo goberno da Xunta, a Academia decatouse que o centro dedicábase case en exclusiva á formación da policía local e ampliou a súa oferta formativa a outros colectivos profesionais que a demandaban, como poden ser os bombeiros, os axentes forestais ou os mandos policiais e profesionais da protección civil. Este é o caso da coñecida como Policía Autonómica, adecuando a súa formación as súas competencias e apostando por un contido práctico e real. Neste senso, por exemplo, neste ano realizáronse cursos de fotografía digital, vertedoiros incontrolados ou 2 edicións dun curso de rescate en ríos, riadas e inundacións, que por primeira vez permitiu a creación dun grupo de élite nesta materia en Galicia. Polo que respecta á formación en protección civil, o director destacou o incremento do número de profesionais e voluntarios formados, superando os 2.000 alumnos. Ademais, a oferta formativa aumentou un 30% nos anos 2010 e 2011 con respecto aos dos anos 2008 e 2009. Destacaron algúns dos novidosos os cursos de intervención no Camiño de Santiago, conducción de vehículos todoterreo e motobomba, socorrismo acuático e loito contra incendios, entre outros. Pola súa banda, no tocante á formación dos bombeiros galegos, o director da AGASP destacou a necesidade de sumar esforzos e construir alianzas de diálogo e acordo a favor da ciudadanía galega. Así, no 2010, a Academia asinou unha serie de convenios con todos aqueles concellos que convocaron e remataron procesos selectivos deste corpo, conseguindo, dunha banda, homoxeneizar a formación e doutra realizar exercicios de adestramento conxunto que facilitan a coordinación. Neste ano 2011 séguese con esa liña de colaboración para formar a bombeiros de parques municipais, con cursos de actualización e reciclaxe en aspectos fundamentais como a física e a química do lume, mergullo en fume e métodos de ventilación. Ademais, García Bouza lembrou que a finais do ano pasado a AGASP elaborou o programa formativo de case 350 horas para os bombeiros dos novos 6 parques do Consorcio Provincial de Lugo. Outro dos corpos que tradicionalmente non viñan recibindo formación na AGASP é o dos axentes forestais, pese ao importante papel que desenvolven na seguridade pública. Nos anos 2010 e 2011, a Academia convocou 14 cursos de conducción de vehículos todoterreo e 6 máis de conducción de motobombas, formando a máis de 400 profesionais. Para estes cursos construíuse na estrada unha pista específica que reúne todos os obstáculos posibles e que non ten símil en toda Galicia. Por último, o director do centro académico destacou a labor realizada co persoal de control de accesos a espectáculos e actividades recreativas, unha actividade que o goberno autonómico por primeira vez en Galicia profesionalizou. Tal e como demandaba o colectivo, na Academia realízanse as probas de habilitación deste persoal, que dende a súa primeira edición, xuño de 2010, leva habilitado a máis de 500 persoas. Ademais, e para dar cumprida oferta aos demandantes deste tipo de formación específica, a AGASP está tramitando ante o Ministerio de Interior a autorización como centro de formación en seguridade privada para que os demandantes desta especialización non teñan que sair da nosa comunidade, como viña facéndose ata agora. Ofrecémosche un universo de posibilidades. Pero só un punto de encontro. A Estrada, centro comercial aberto. Hai un acuerdo plenario donde todos os grupos por unanimidade acordamos poner a disposición dos terrenos, que en principio é un expediente municipal que dice que son terrenos públicos y que hay un recurso contencioso contra ese expediente del Concello que en su momento pedía la paralización provisional o que pedía la paralización cautelar de ese expediente y que el juzgado dice que no procede, por lo tanto que nosotros estamos en condiciones de poder poner a disposición los terrenos y pues eso, que la Diputación pues ejecute la obra. Que ahí será el momento, entiendo yo, también de buscar alternativas y de intentar llegar a acuerdos. Pero no, el proceso sigue. Lo único que hace es que no se suspende cautelarmente la eficacia del acuerdo al que se llegó por parte del Concello. Pero el recurso sigue y él presentó el recurso contra ese acuerdo que dice, que el expediente de deslinde dice que es una titularidad pública.
Mañá xoves 20 de outubro, o Colexio Nosa Señora de Lourdes celebrará a Festa do Magosto. Todas as actividades, senderismo, xogos tradicionais, teatro e observación do outono, celebraránse nas instalacións do seu instituto da ESO, en Santa Valla, Matalobos. Entre as 3:30 da tarde e as 4:30 comeránse castañas asadas, cantaránse cancións e haberá escenificacións relacionadas con magosto e o outono. Unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Por eso en Ramos e Mariño queremos ofrecerche a posibilidade de que poidas disfrutar agora e pagar a túa comodidade. En Ramos e Mariño temos as mellores marcas, os mellores prezos e ademais servizo técnico propio. Ramos e Mariño, Milar na Estrada. Logo do paso dunha fronte pouco activa na xornada de hoxe, Galicia recuperará transitoriamente a situación anticiclónica mañá, pero cunha masa de aire frío en superficie. Desta forma, o ceo presentarase pouco nubrado ou despexado, soamente con nubes de estancamento no norte da Coruña e de Lugo, que deixarán algúns chubascos ocasionais. As temperaturas mínimas descenderán especialmente no interior, pero as máximas xa non se moverán de xeito significativo. Os ventos soprarán do nordés moderados no litoral, con refatos fortes na costa da Coruña, e frouxos en xeral no resto, con algúns intervalos de moderado. A combinación gañadora no sorteo do Bonoloto de onte martes foi a formada polos números 9, 11, 13, 17, 28 e 47, complementario 37 e reintegro 4. E o número gañador no sorteo da 11 de onte martes foi o 65.431, 65431. ITNOR, Tecnoloxías da Información do Noroeste. Dende o Concello da Estrada, ITNOR ofrece un servizo de calidade ofrecendo servizos de hosting, deseño de programación web e servizos multimedia. Para outros servizos, como mantemento de hardware, consumibles informáticos ou mobiliario de oficina, ITNOR aconséllalle os servizos de Disergal. ITNOR e Disergal, profesionais das novas tecnoloxías. Quero decir que temos dúas partes. Empezamos o ano pasado, primeiro con un anticipo que foi facendo unha ruta polos bares para potenciar un pouco, que pasa que o ano pasado saleu nos tarde xa cando se nos ocorreu a idea, fixémoslo ata o pasado, foi despois das xornadas das setas. Entón, este ano querémoslo a poñer a funcionar antes. O motivo da roda de prensa que vamos a celebrar neste momento é para dar a coñecer a celebración do cuarto certamen de música folk Lume da Lareira, que se vai a celebrar o vindeiro 27 de novembro ás 7 da tarde no teatro principal. Esperemos que sea unha obra importante, que sea unha obra de todos e para todos. Queremos dar unha participación pública a todos os veciños da Estrada. Estamos traballando e diseñando un pouco o plan de información, a proposta que llevamos a presentar sobre a que nos gustaría que todo o mundo pudese traballar sobre ela. Esa actuación, junto con outra actuación que tenemos de la limpieza de todos los contenedores en el casco urbano, que es necesaria de urgencia esa actuación, porque el aspecto, desde luego, es bastante lamentable y hace mucho tiempo que no se hace una limpieza a fondo.